Señoras, señores, son as 7 menos 4 minutos da tarde. Aquí estamos en directo na Televisión de Galicia cociñando como cada tarde. Aquí estamos os compañeros do Voltas co Prato para facervos pasar un cachiño máis feliz, non un cachiño acompañados facendo as receitas do Nadal, as receitas deste mes de decembro, no que veñen todas as festas e sobre todo ven un momento de xuntarse coa familia e engordar, que é algo que é moi bonito. Porque para estar delgados, que necesidade hai? O bonito é engordar en decembro, así que, por favor, seguídenos vendo no Voltas co Prato e seguídenos nas redes sociais, @Voltas co Prato. Aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe, connosco, temos dúas institucións culinarias que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Déchirme un castañado, Xa te digo, no, hasta me doeu a mí. Déchirme un castañado, que eu non quería dicir nada, pero mirache la moda e dixen eu, igual non me dou a mí só. No, doeu a mí tamén, Do muda no lombo que dixo unha señora aí, ten a man pesada. Pero por que merecías? Pero Pero por si acaso. unha cousa. Cando me dixen gaiotas que non me esqueza prender o forno. Unha cousa, temos que agradecer que o público trouxonos unhas boliñas destas de Nadal. Xa. De ter, que pasa? Ya a merenda. E a merenda tamén? A merenda. Trouxo roxóns. Ostras! Hombre. Quen trouxo Sí, sí. roxós? Que levanta a mão, quen trouxo roxós? Ostras! Cuida, ben No, feitos, moi ben, Moi ben. Home, eu xa Vamos dar un aplauso polos roxós. Vamos dar un aplauso polos roxós. Que é a merenda de Begoña. O sea, Begoña cheja e ve roxosa, dá igual o que lle dijas. Home, por favor, é o máis tradicional que hai en Galicia. Que bonito. O sea, Home, que por favor. ti aí pronto faz. Hai que mandar un abrazo a toda a xente que fai roxóns. Pois un abrazo. Claro, un abrazo, así. No, digo que pronto os faz, ti, Sí, non? mañá. A mañá? Sí. Por eso non ves? Pero descarapela. Eu o jueves non veño. Xa, bueno, pero... Yo pincho xoves, pincho xoves en Berín. Por certo, apareceu o dono dos allos. Pois apareceu unha carta hoxe. Unha carta. Pero non pon o nombre. Pero é unha carta... É unha carta. Metermo por debaixo da porta. Ah, teñes unha carta. Que bonito. Pareceme tan bonito que a xente siga escribindo cartas, Sí, sí. Ah, E pero- mandando whatsapps. Pero é unha señora carta. A se me escribes unha carta. Aunque sea para dicirme non sei que, ou que sea. Cualquier cousa. Pero é bonita, que che dixeron? Que moitas gracias a todo o equipo que nos quere moito. En serio? Sí. Que pasa moi boas tardes. E nada, que na súa casa que lle chaman Allas é que xa o conocía fai 60 anos. Cos seus pais xa levan 60 anos cultivando eses allos e que usaban para matanza. Entón que ela seguiu co legado dos seus pais. Ah, porque ten entón a semente, non? Sí. E eu este ano vou plantalos tamén. Oh, moi ben, moi ben. Moi ben, unha chulada. Eu pola letra... Pero quero saber o nome. A min tenme letra de muller. Bueno, Ti que crees? Estamos con chorra. E foi o calígrafo. Psicoanalizando. Como se eu, chama o esta xente? Podemos que deixar mira con eso de letras? prender o forno. Ostras, sí. Non sei, tenme letra de muller. A ver se adivinamos quen é a persoa que lle enviou os allos a Begoña. Como Xulio ten que prendelo o forno, voulle dar paso á receita nese momento. Ti vas, prendes e tal. Vale, pois, veña. A ver que nos trae hoxe Pilar da Coruña. Corre. Eu son Pilar, veño de Ceáns. Unha das cosas que me gusta moito é o marisco e me gustaría probar o changurro, que nunca o provei. Así que quería saber a ver como se fai para facelo por estas festas e sorprenderme á miña familia. Un saludiño para toda a miña familia e para todos os de Ceáns. A ver, un aplauso, Pilar. E agradecerlle que estea connosco na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Claro, ela nunca probou o changurro, dai o título do programa. Pilar, o changurro vas probar. É así, porque nós estamos para iso, para darlle á xente E o grafismo está moi chulo. oportunidades. E a fotografía que temos aí de fondo, que son dous changurros loitando por ver quen vai papa. Temos unha batalla hoxe. Temos unha batalla? Unha super batalla. Vale, pois contame, veña. Bueno, eu vou facer, a ver, en San Sebastián chamámoslle changurro ou boi. Ah, non a centola. Non a centola. Vale. Pero en moitos sitios, a ver, hai moita Discrepancia. Moito debate. discrepancia. Moito debate. Sí que é certo que o changurro a donostiarra é unha receita tradicional que se pode facer ou ben con centola ou ben con boi. Vale. O boi tamén se chama petaca. Cando vai recheo, unha petaca. Sí, non petanca. Xa. Entón, eu vou facer a petaca. Ah, un Vou changurro utilizar- vou utilizar recheo. o boi. Vale. Bego vai facer a centola, non? Moi ben. Xa o explicou el. No, pero digo, diferencia, que eu vou facer cunha veluté, con un poquinho de fariña, un poquinho de caldo, vamos ligar, vamos a hacer unha pastiña así moi lixeira, despois vamos gratinar. E Bego non sei o que vai facer co... E despois vou facer un pan de allo. Algo máis? E agora... Perfecto. E agora- Así torrediño. Vale. Claro, a ver. Que?
como iba a meter unha velouté? Unha velouté. Un changurro tradicional. velouté. O sea, es para matarlo. Vou facer un tradicional. Só lle pero falta con meterlle centolo, loureiro, claro. Se lle mete loureiro, Madre xa. mía, Madre que non meteron na cocción. Aí E el fai pan de allo e eu de cebola. Tens unha centola É por como levar a contraria. un mundo. Unha centola como a túa cabeza. Moi ben. Maravilloso. Perfecto, maravilloso. Vale. Vamos allá. Fai tanto tempo. Que? Xa dixeronme, veña a cociñar. Pero teño que dar paso. Sí, Por veña, dá. danos Señoras, paso, señores, danos paso. cociñamos changurro euskaldún. No voltas co prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña. Vamos allá. A ver. Bois. Bueno, voy ali. Aquí vamos a facer centola. Pero bueno, válenos tamén. Bueno, centola neste caso. Centola, non centola. Centola, que tenga o caparazón Sí, así, sí, como unha sabemos que cunchiña. é femia. Mima, pero ten unha pintada eso. Vámoslo a abrir. Como Venga. se abre iso? Porque ti eres experta Vamos alá. nas centolas, pois tú veches ali no grove. Sí. Eu abro, mira, saco a concha así, moi despaciño, vale? Aí. Vale. E tiro para arriba porque ten esta vena que amarga, vale? e xa sacas. Entón xa sale ela sola. E iso pa basura, directamente. Isto para basura, sí, Vale. claro. Por facer un bolso con ela. Un bolso. E agora que faz? Entón As agora, patas. As patas, mira. Doulle ao contrario, así, dalle ao contrario xa che sale limpiña a pata de todo, Ah, ves? pero non arrancas todo, só arrancas... Vale. Solo arranco esa parte para que non me caiga despois o cacho. Aí. Vale, e que hai xente que abre directamente e deixa unha pata en cada trociño, sabes? Para que cada un lle toque unha pata e tal. Pero a mí gustame así. Ah, que ben, Depois ah. sacámoslle a boca. Este é a boca. Vale? Alá vai. Sacámoslle a boca. E agora poñemos así os dedos e sale. empuxamos un pouquiño. Así. E xa sale. Xa sale. Automáticamente. Mira. Bueno, ben bastante cargada, non hai Bueno, queixo. está boa, está boa. Non hai queixo, non hai queixo. Mira, isto vamos a retirar. Non E hai aquí, mira, queixo. ten un pouquiño de ovas. Entón, Espera, as ovas, a ver, saca Mira. aí unhas poucas porque se vexan. Mira, Mira. vanse ver tamén despois, Mira aí, mira. Vale, temos oviñas. Bascula aí. E despois, isto é o pulmón. Entón, isto tamén o retiramos, isto non se come. Vale. Porque eu xa vin algún chupalo. Sí, pulmón? sí, isto. Chupar isto, digo, onde irá? Eso que aí é onde filtra todo, ainda por riba, non? Matar non te mata, pero bueno. E dai que se aproveita da parte... Aí agora, mira, eu fagolle Claro. así, collo unha cuchara, tiro isto para atrás para non cortarme. Así, quitámoslo. Vamos a retirar todo o que é a parte... Pero va rapidísimo, Eu... Bueno, porque abrí moitas de Dios. Moitas de Dios. Entón agora collemos un coitelo, partimos así. Aí. Mira, isto ainda se aproveita. Oh. Aí, máis oviña. E agora hai que simplemente coller. Entre cada pata metemos o coitelo. Vale. Aí. Así. E así. Ves? Oh. Temos as tres. Abroche tamén esta, se queres. Sí, claro. Aí. E o que queda polo medio todo come-se. Porque hai carne Claro, aí a ahora punta por pala. aquí hai carne. Entón, o que facemos... Quero explicar tamén isto, espera. Isto está fervendo, Sí, a culpa é túa. Sempre, como non? Home, de que baixe da culpa? Quen prendeu a cociña? Begoña, de que é a culpa? De cañotas. Home. Mira, vai botando a verdura para aí por refrito. Pomei. É que nin para mover unha tixola. Vamos alá. Mira. E agora dámoslle así. Atentos aquí. Eso, non me pagades caso a min, Aquí. atentos a Begoña. Veña. Dámoslle un golpe así, para baixo, que é a boca. E isto hai que ter cuidado. Pero a boca non porque te quitar as anos. A boca é esta parte de aquí, que lle quitei antes, pero agora temos a parte de aquí. Ves? Vale. Por aquí é por onde entra o alimento. Entonces, aquí temos dous pinchos Sí. que son perigosos, que hai que sacalos, A ver se te vas a trojallar. E todo ese bicho cae por iso, come-se. Eso cómese todo, Todo claro. abaixo. Este é o caldo da felicidade. Home, este é unha das cousas máis ricas que hai no mundo, Sí, a verdade que sí, Este caldiño da centola. Ese é E o da do boi ría, tam- da e o do- ría, da e ría. Este é da ría. E do boi tamén. Sabes por que? Da ría detéctase ben, rápido, mira. Por que, sabes? Mira, as algas, ves as algas? Sí. Mira, ves as algas todo Sí, por aquí. que quedan pejadas. Vale, e moitas veces... Espera, non te movas. Aí, mira, aí estamos Mira, vendo ves as algas. as algas, todas estas que ten por aquí? Sí. Vale, é máis picuda normalmente, a pica máis, é máis peludiña, Que así. ese é do país. Este é do país. Vale. Sí, sí. Para ti tengo selo país gallego. Sí, sí, se non tuvera xa non me gustaba traballar con ela. Xa non me vale. Moi ben. Moi ben. Xa está. Algo máis que dicir? Nada máis. Non xa está. Vos cachar as patas, xa o sabes. Imos con Xulio Mato, entón. Veña, vamos para. A ver. Bueno, eso tiñes cachao, Desde Santurce, Bilbao. Pues te das as sardiñas. Xa.
Bueno, está moi ben, Pasa está moi nada, ben. vale, o sea, era por ponerche unha canción. Está moi ben. Petaca. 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 Vale, mira. Allo, cebola e pimento verde. Eso podía ser, eu non ten por que ser de Donosti, podía ser No, esto podía ser de Cuenca. De chandrexe de Cuenca, queixo, sí. Sí, es de Cuenca subir a Boix. Perfecto. Mira, esto es cierto, ¿eh? Ajá. Todo esto estaba aí dentro. Todo iso. Viña a Full reventar. equipo. Viña a reventar. Aquí sí que está a zona das patas e todo, pero todo esto... É como cando colles un coche de alta gama, veuche un coche de alta gama. Este morreu de celebración. De verdad, farto como un peto. Digno público que morreu de esforzo. Madre mía, facendo digestión. Morreu. Facendo digestión. Un corte de digestión. Bueno, temos o refrito xa, mira, xa está frito. A mí gustame fritilo, non pochalo, vale? Gustame que vaya frito. Entón, sempre con un poquinho máis de aceite do normal e lume fuerte. Sí, entón metes toda a carne. Vamos a meter aquí toda a carne. Perfecto. Mientras tanto, os digo ya a xente da casa que nos chame ao 664-483419 porque sabedes que aí repartimos cartiños 50 euros dunha vez, 50 outra e ademais podedes falar con nós. Así que chamade ao 664-483419 e agora sí vou chamar a convidada de hoxe porque isto ten que velo. Hombre, isto é digno de ver. O Lilo aí detrás está ben, pero é mellor velo. Así que vamos recibir con un aplauso a Pilar da Coruña. Un aplauso para ela. Hola, Pilar. Hola, cañotas. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. Eso de todas las tardes. Moitas gracias. Todas. Moitas gracias por Todas que vir. podo. Todas que podes. Gracias por vir, Pasar Nada. con nos a tarde. Ponte por aquí, por Muy- favor, muy arrímate. encantada. E además, Hola, hoxe ti van tamén ves caboliña, como a nós. Sí. Ves caboliña. No, é todo público, Perfecto, esta todo caboliña. público. Digo eu que... Aquí son solidario. Perfecto, nós moi solidarios somos, Somos todos os solidarios que se pode ser. Vale, intentámoslo. Digo que temos hoxe unha misión contigo porque ti nunca probache o changur. Nunca. Vale. Bueno, pues Vamos así por che la gusta. roche. Pero a centola malo boi, sí. Sí, eso sí, natural, Vale. o natural. O nada, natural. Nada máis que cocida. Perfecto, pois Xulio Mato xe vai facer unha receita da súa media terra, que é o País Vasco. Xulio. Eu vouche facer un boi. Un Vale? boi. Un boi. Chámanlle petaca, vale? Chámanlle petaca, chámanlle tamén changurro, pero bueno, vamos a chamar petaca para diferenciarlo do Parece que está rico. facendo ben. Olero lo ven. Mira, ten un refrito e toda a carne que tiña o boi está aquí dentro. Pero mira como viña, Viña cargado, Estaba estupendo, Viña cargado. De verdad que estaba todo neste, Que parece pequeno, pero mira toda a carne No, que non tiña nos dentro. podemos queixar de como nos saliron desta vez. Así No, como no, outro así, día... a outra vez eran de así- risa. Así como outro día Esta foron vez- Está rico, tristísimas. tengo Esta un vez olor. sería Huele un muy boísimo. bien, muy bien, muy bien. Mira, entón agora que vamos a facer para facer esta veluté, que é unha bechamel, pero con caldo en vez de con leite, mira, vamos a botar aquí xa un poquinho de fariña e vamos a cociñar. Non moita, un poquinho, porque o importante é que teña o guixiño. De maicena, ¿no? No, é fariña Ah, é de trigo fariña, normal. normal. Podes tomar fariña, non? Sí, hombre. Ah, normal. Digo, como Que sepa, preguntaxe sí. así... Pregunta tarde, Xulio. Claro, Pregunta no, claro, tarde. como preguntaxe así... bien, Pregunta bien. tarde. Mira, vamos a Nada. cociñar un pouquiño para que non nos sepa a cru. Despois vamos a ligar con un poquinho de caldo e con tomate, un poquinho de tomate concentrado tamén. Non teño nada de escrúpulos para nada. Non No, teño non, escrúpulos, eu pensei non podías. Eso, Ah, non teño, claro. non Pois- teño nada de que... No. Ningún problema polo que non Todo, podes nada. tomar. Perfecto. Millor, Perfecto. pues xa está. Nos encantamos. E Xa está. medicinas tampouco. Tampouco? Tampouco. Tampouco tomar medicina? Non. Que justo. suerte. Para que os quero. Que sorte. Xa, que suerte. Que gusta, que sorte, que sorte. Madre mía. Mi má. Pero nada, ninguna. No. Bueno, algún antiinflamatorio sí. Bueno, Bueno, pero eso, eso é normal, eso Pilar. toma cañotas Eso cando se durma toma as cachas. Dos cadris. Ai, Pilar, como estou dos cadris. É logo que faz. No, do sofá, é do sofá. Ese é o problema. De sofá, sí. O sofá... Sabes que nos enteramos hoxe, Pilar, que tivo unha horta? Sí, sí. Unha horta 2 anos. En Santiago. Dos anos en escoita. Santiago. Que E os veciños roubabanlle a colleita. Vamos. Como serían os veciños? Probablemente Tocando tomate, bichos. sí. Roubaban. Sí, sí, de verdad, de verdad. E non te volveres contra eles. Espera, que non sabía porque era de noite. Pilar. Pois non hai que dormir tanto, hai que vigilar. En vez de dormir vou estar ali vigilando por dos Hombre, tomates. claro. Bueno. Aquela para que os plantas. Patelos, Pa xente. Si mos leva a xente, que vou facer? Bueno, mira, ahora botei aquí un poquinho de tomate, xa mira como se pon máis vermello. E ahora xa vamos mollar cun poquinho de caldo. Pero pouquiño, aquí todo pouquiño. Seu caldo de Que cocelo, ben, non? E agora é o caldo, sí, no, é un caldo que temos de pescado e marisco, vale? Podemos usar o caldo que queiramos ou senón tamén podemos facer con leite e facer unha bechamel, Pero é mellor Entón, con mira, caldo, non? Sí, con caldo Hombre, vai leva sabor, ter leva máis sabor. sabor. Mira, xa nos queda así esta pasta, que é o que vamos meter aí dentro para despois gratinar. Despois vai Pois. levar un poquinho de pan relado e vámoslo gratinar no forno. Que rico. Pilar, esta é a proposta de Xulio Mato, entendo que che parece ben. Me parece moi ben. Pois Olero le ben. Vamos ver a de Begoña. Veña. Vamos a ver os de Begoña. Tentino aí ca alfombra, que Mas está a vamos a alfombra. ver este trenza, porque
sempre che vino para a treta. É de verdade, ponlle casa. É verdade. É verdade, sí, sí. É de verdade. Sí, sí. Ti conta Aí. o É pelo, supermercado. además é durísimo o pelo. Conta o do supermercado, O Begoña. que é do supermercado, que me tiraron un día do pelo, para dicir, pensei que era de mentira, dixen, que vai ser de mentira, é de verdade. Tiroulle unha É señora un día do autóctona. pelo. É logo está tonta, señora. Eu que sei. Tiarche do pelo. Eu Pensei que alucinei. tiña rabia ou que? No, dixo que era por saber. E eu, bueno, por nada. Está ben. A ver, conta Sí, a antes de Pilar. tirarme do pelo, invíteme a un café. E pregúnteme. Pois mira, eu o que vou facer é con centola. Ajá. Vale. Entón, nada, está tamén espectacular esta centola. É unha Están centola da ría, chísimas, están chísimas. Estou facendo un sofrito. Aí. Iso que leva. Leva un pouquiño de cebola, un pouquiño de pimento roxo e un pouquiño de pimento verde. E allo non. Allo nada. Nada. Hoxe non lle botei. Ah, vale. Que lle podía botar, pero hoxe non lle botei. Xa levas usado moito allo estes días. Non se che polo pelo. Sí, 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 que teño aquí allo. Teño allo que me regalou a miña señora incógnita. Que non sabemos quen é. Non sabemos quen é. Temos que sabelo algún día, home. Bueno, O mellor é un señor, eu dixen Pódese que tiña presentar letra no señora, restaurante, Igual é un invito señor a un que quere café. conquistar. Tamén, dixo, igual é un señor que quere conquistar. Home, Bueno, que te mira. conquisten cun allo xigante é unha boa maneira de conquistar. Bueno, a min, a mellor conquista antes cunha verdura que con outras cousas, Por eso digo. Traerme unhas sementes destas raras xa estou alucinando. Pilar, tenche que preguntar... Dime. Claro, pregunta tú que queiras. claro, eu vouche preguntar... O casa que eu che contesto. Correcto. Vouche preguntar cal das dúas levarías para a Coruña, pero claro, as dúas pintan moi ben. Hombre, Vamos a botar aquí un este poquinho de ainda está tomate medio concentrado. facer, aquela xa está casi feita. Porque Entonces, el foi sei máis cal é. listo, e tiña o aberto A ver, xa. depende. A cal me gusta máis? Queres ir pensar ali? Lévate para ali a Pois pensar. penso, Veña, e por deixos veña. cociñar. Pois veña. Pois vamos dar un aplauso a Pilar da Veña. Coruña, despois estará connosco e a convidada do Voltas co Prato de hoxe. Hoxe cociñamos changurro, un dos pratos máis emblemáticos da cociña vasca, deses que che din celebración antes de chegar á mesa. A palabra, vendo éuscaro, evidentemente, significa centola ou boi de mar, dependendo da zona. Tradicionalmente facíase aproveitando todo o que daba o animal, sobre todo nas casas dos pescadores, onde non se tiraba nada. Era máis ben unha receita humilde, O de servilo como prato estrela chegou despois, cando alguén pensou, ois, isto está tan bo, igual podemos poñer así un pouco de gala. E tiña razón. A carne do marisco pícase miúda e mestúrase con cebola moi cociñada, algo de allo, tomate e, dependendo da casa, un chopo de brandy ou coñac. Despois, volve ao seu sitio, dentro da propia cuncha, ben presentada, e remátase gratiñada ao forno con pan relado ata que queda douradiña por riba. E aí xa, silencio na mesa. Incluso eu quedaría calado. En canto ás variantes, aquí, cada cociñeiro ten o seu libro. Hai quen lle engade pimento, como fan Xulio e Begoña, quen lle dá un toque picante cun chisco de chile, ou mesmo reinterpretacións modernas con bechamel así lixeiriño. En calquera caso, é un triunfo seguro. Facedio, e xa non lo contaredes, como sempre, en @avoltascoprato. Vai estar esta receita, De verdade. En @avoltascoprato. Imos con Xulio Mato, o home do changurro. Hai os tres, Mira. Hai os tres, Mira, mira, isto hai no que ver na casa, porque isto é... Que se vexa, isto ben, hai no que... Mira, pai. Mira, e agora vamos botando. Teño pan ralado aquí con un poquinho de perexil. Mire- E botamos unha boa capa. Mira que tivo sorte Pilar en Viroche, Sí. Mira que tivo sorte, Sí. Mira, botamos Pouca así. xente pode ter tanta sorte no mundo, O changurro feito polo Vasco. Bueno, mira, e agora poñémoslle un par de dadiñas de manteiga para que nos axude a gratiñar. E vamos po forno, Espera, antes de que vayas, pregunta de concurso. Que receita fai Xulio Coboi? Que digo? O que pon Changurro. aí? Que pon aí? Changurro. Vale, repite, lee outra vez. Changurro. 664 Que changurro petaca. 664 4834 19. Que receita fai Xulio Coboi? Changurro. Changurro. Digo así un pouco con un acento. me encanta. Changurro. Ai, que me encanta. Veña. Veña, vamos, Xulio, tempo, Vamos. temperatura. O forno vamos a poñer para gratinar con Por arriba. con ventilador. Vale. Para gratinar 200 grados hasta que nos dore, vale? Vas mirando, non? Vamos mirando. Vale. Sí, para que non se nos queime. Pero máis ou menos, para estar pendentes, canto tempo lle só elevar? 5 minutiños. 5 minutiños está, porque o que temos dentro está todo cocinado. Claro. Simplemente queremos que nos faga unha costriña. Moi ben, é que manteña aí o caloriño. Pois deixote, vale, Vale, que eu vas facer? vou facer un pan de allo. Vale. Pois marcho, pois se non enganchas, non podo ir con Begoña. Vale, vai. Veña. Calao, Xulio, calao. Yo quiero una mariscada. Sí, no. Non podo bailar. Como? Non podo bailar moito que temos pouco tempo. Y dice,
yo quiero una mariscada. A ver, que isto que Oi, moi ben, moi ben, moi ben. Agora, desde que sei que tuveches horta, xa te miro de outros ollos. Xa non é o mismo que antes. Antes xa... Aparte- Na miña vida, mira, estás terminando 2025, na miña vida pensei nunca jamás que tú tuveras unha horta. Non minto porque teño fotos, No, pero eu quero velas, Sí, sí, sí. Teño fotos de todo. Mira, botei un Dos poquinho de pementos, brandy. Dos tomates, das leitugas, vamos, das cebolas, dos... Os allos neste E me salieron moi bons. sacabarlle ben as ervas. Sí, claro. Moi Hai que ben. voltar ben todo. Hai que traballar. Entendes? Madre mía, que sorpresas. Sorpresas que che dá a vida. Sorpresas que che verdad? dá a É vida. increíble. Sí. Mira. Mira, cheiña, vamos a rellenar ben. É que estaba ben chea tamén a túa, Sí, sí, estaban moi Mira cheas. pa aí, Mira pa aí. Bo marisco. Sí. Ahora vamos a botar un pouquiño de manteiga para gratiñar, pero sea, xa ti como a Xulio. cun pouquiño de pan relado e un pouquiño de perixel. Así, vale? Ca mesma manteiga, un pouquiño de pan relado. Estilo Carlos Arguiñano. Changurro. Vamos allá. Veña. Tempo, temperatura. Pues mira, que gratine. O mismo. Vale, sí. 5 minutos, 5 por aí. minutiños, 200 grados. Vale. Témola perfecta. Vale? Perfecto. Perfecto, Pois, perfecto. Vou facer un pan de cebola. el fai un pan de allo, ti un pan de cebola. Sí, pero con 5 minutos de retraso, meu. Veña. Repartimos cartos con Xulio Mato. Veña. Imos a Vilanova da Arousa. Ali teñen material aí sí- tamén, aí sí que están ben, Aí teñen unha Eso boa é. ría. Angelines, que tal? Boa tarde. Eso é cousa maior. Hola. Hola, Angelines. Angelines. Claro, Angelines, terlle que baixar o volumen á televisión porque senón nos vas a escoitar, tens que escoitar polo teléfono. Estou ¿Dónde está o mando? ¿Dónde está o mando? ¿Dónde está o mando? Ainda estás... Ei. Estás aí? Eu sí, Vale, perfecto, pois nós tamén. pero non son angelines, A mí xa me parecía, iba a decir, que catarro traes, Angelines. Perfecto. Como te chamas, entón? Antonio, Antonio, de onde nos chamas? de Vilanova da Arousa. Ah, de Bueno, Vilanova, bueno, vale, por lo menos- vale, perfecto, Da perfecto. ciudad, da ciudad. Da ciudad. Moi ben, boa terra, Vilanova da Arousa. Teño aí amigos e familia coñecida. Que vas ter? Moi boa terra, moi boa Tes. terra. Digo eu, Antonio. Home, ten que ser Guaterra. Dime, Dime, ten que ser boa terra que? porque teño visto a ti algunha vez por ali, Ves? Pero en donde? en Vilanova da Arousa, Pero en que sitio? En sitio bo ou en sitio malo? onde o ayuntamiento. Ah, pues sí. Pode ser. Ahora, Foi pedir unha paja. sí. Non foi para facer nada no Concello, iso seguro, se che dixo. Unha oposición. Bueno, veña, Antonio, por 50 euriños dime que está facendo Xulio Mato co boi. Chancurro. Moi ben, vamos a dar a Antonio un aplauso. 50 euriños. Antonio, unha aperta enorme. A ver se nos vemos pola túa terra algún día. E felices festas. Nin caso. Antonio. Antonio, en vez de escoitar polo teléfono, escoita pola televisión. No. Vale. Vale. Veña, hasta a próxima. Chao, Antonio. Veña. Mico. Chao. Chao. Qué maravilla. Xulio, pan. Estou torrando pan con un poquinho de manteiga, Vale. non moita, vale? E aquí temos un poquinho de reladura de limón, pementa, allo en pó, queixo relao e perexil. Entón ben. isto, agora que vamos a facer é ir botando así un poquinho por riba para que nos vaya collendo. Entón isto vai estar increíble, porque esta idea é, despois, con a culler, sacar o changurro, Botalo en riba. botalo por riba e comer todo. Ahora, tamén podías comprar un pan bo, porque ese pan para ese changurra un pouco pobre. É que o meu non é da ría. O meu está, O teu está? O meu está. O teu está? Vou abrir, enseñocho despois. Está moi ben o teu, Está moi ben, É que non sei se dicirlle a Pilar que veña con nós para que o vexa. Foron, é que foron que? Nada. 3 minutos. Vamoslle pedir a Pilar que se levante, que veña con nós, porque ten que ver isto. Pilar da Coruña, por favor, vente por aquí. Dámoslle un aplauso a Pilar. Ven por aquí, ven pa aquí, Pilar. Ven pa aquí. Que te estaba vendo, Pilar xa se botaba ao changurro, Xa se botaba ao Ten boa changurro. pinta, Verdad? É moi boa pinta, Ten boa sí, pinta, señor. ule moi Sí, ben. señor. Julius. Isto ule... Que ben, Ule a placer. Ule moi ben, Bueno, E pois aí despois o temos. chamburro vai por encima, logo. Ti colles e botas yo si Claro, queres despois por ti riba, bótallo. sabes, a cómelo con pan. Hombre, non o vou comer así. Como si fuera unha Seco. tosta. Claro, si seco no. Eu teño aquí unha manopla Vamos a xa. mirar eso, vamos a ver. Mira pa aí que aí ven. Está Mira pa aí que aí precioso. ven.
Ai, que sale moi cheo, Mira, no, está a tope, Está a tope. Está a tope. Está petao, Está, por eso se chama petaca, porque está petado. Bueno, mira, Mirade para aí. entón traemos para aquí o pan e agora... Isto todo en directo, Isto queima, Aí está. Para a xente que estea na Temos, casa, mira, que aperitivo non máis houve bo. trampa Un ningún hoxe. aperitivo estupendo. Isto cun boi, tes un aperitivo para Moito 4 lujo, ou 5 moito persoas. lujo eso. No, pero un boi cocido no supermercado costa 5 euros. Sí, sí. Indo vin outro día chamou a atención. 5 euros, cocido. Sí, o boi non está caro, Pero bueno, non ha de ser tampouco un boi como... Anda. Vai ser un boi da ría. Claro. Andan fresco a 12 euros. 12 euros. Sí, daqui, cumpriron a semana pasada. o daqui. O de aquí. O daqui, 12 pero digo euros. Ai, que me bueno, refiero que daquela. para facer Xa facer máis- isto, xa é máis 12 caro. euros. É un para kilo. facer isto Xa que é pode máis ser normal. prostituir un pouco de aquí, que A ver, gusta máis damos o un de pouco aquí. sabor, válenos perfectamente un comprar no supermercado. Vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, que fixo un auténtico receitón para Nadal. Moi ben, moi Está, a ben ver si se presentado, gusta. Pilar, moi ven ben, conmigo, moi que ben. vamos a ver de verdad. Ahora vamos a ver... Vamos allá. Meca, mira esta. A ver, Rula, a ver. Bueno. Esta muller que llevou todo El fixo de allo, e eu fixen de cebola. Moi ben. Quedalle ben? A mellor non tan ben, pero... Era para competir, como el facía un boi, eu facía un centro, pois É por verdad. favor, e un pan de cebola. Por veña, Para levar a Vamos contraria. dalle caña Que sí, xa saco o centro. que temos que acabar o programa. Veña, abre aí. Vamos allá. Abre aí. Vamos, Pilar, ábrame aquí. Abre, nena. Ten cuidado, que esto está a tope, Que me cago, Ahí como va. arde. Uf, que calor. Aí vai. Vente Aí para aquí, vai. Pilar. Mira para aí, Pilar, mira para aí. Ai, Mira, que bonita quedou. Pesa, Precioso, Está pesa. Moi ben, Aí Está vai. inxenio ese, Lista. Viña cargada. Muy ben. Pero, joder, sí. Está inxenio, Está. Ten unha pinta, verdad? Vamos a dar tamén, por suposto, un aplauso a Begoña Vázquez, Gracias. que dá gusto, xente así, Muy bien, muy bien. cociñando o produto do país. Que somos todas Muy as ben. tardes, todas. Sí. Todos, sempre. Pilar. Porque, Queres probar? é logo. Pois entón temos Para que ir eso estou aquí. Pois temos que ir para a mesa de Pois probar. vamos para ali, Pois veña, ¿no? vamos para a Por mesa. aquí. Tira para diante. Tentino aí. Aí á dereita. Na cabeza da mesa, na cabeceira. Na cabeceira. Aí está, é para ti, Pilar. É para min todo. Todo. Eu solo vou probar se deixas algo. Se non deixas nada, Eiche deixar o- a xefa non me deixa, Eiche deixar, se Dios quere. Veremos a ver. Vamos coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. Señoras, señores, Pilar, ti cando queiras podes ir probando. Xa. Tentino por si queima. Sí, están quentes, Imos coa Ah, pregunta xa de vexo. concurso. Un poquinho botando. Con que fai Begoña o seu changur? Centola. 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 Sentola. Sentola. Sentola de onde? Sentola do Jorobe. Do Jorobe, exactamente. 664-483419. Con que fai Begoña o seu Hombre. changurro? Con Sentola. Do Jorobe. Do Jorobe. Chamade a voltas co prato. 50 euriños en xogo e hoxe temos dúas receitas. Sí, así. Non te queimes. Cara, quedamos todos... A ver unha servilleta. Quedamos todos mirando para ti, Pilar. Quedamos todos mirando para ti. sí. Imos a Mesía. José Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás, José Manuel? Moi ben. Mirando para vos. No, é que- Mirando para Pilar como come. É que hoxe as Que receitas... suerte ten hoxe. Hoxe as receitas son pa... Hoxe sí que dan Hombre, envexa. sí, é Hoxe Sí, xa... a verdade que sí. Mirar para elas non é bo plan, é mellor probalas. Veña, por 50 euros dime con que fai Begoña o seu changurro. Centola do Grove. Moi ben, un aplauso. Un aplauso que leva os 50 euros van para Mesía. Moitas gracias. Mandamosche un bico enorme, xa sabes que esta é a tua casa, e se non nos vemos antes, felices festas e feliz entrada no 2026, vale? Igualmente para vos. Veña, un bico grande, chao, Un chao, bico. Taloguiño. Chao. Aí están, 50 euros que van para José Manuel, de Mesía. Queima. Queimou. Sopla aí. Queima. Queima. Pois tampouco te queimes, Claro. Non vai a ser que tens que tomar unha pastilla pola nosa culpa. Imaginaste. A primeira. Ata hoxe nunca tomou. Pomada no céu da boca. No. Esperemos que Dame non. unha servilleta por aí. Probaches? Espera, que vou por aí. Ai, espera, vamos poñer este aquí. Epa. Toma, Ai, Pilar. bueno. Ahí está. Eu non lo puxen aí porque... Veña, vamos alá. Vamos esta. Pilar probou os dous, así que imos coa preguntar con cando ela vai outra vez. Claro, ten que probar Home, ben. fai ben. Pilar da Coruña, que ademais é fan do programa, do cal nos alegramos moitísimo. Pilar, quen gaña o voltas co prato o día de hoxe? Pois eu parecemo que Begoña. Pareceu que Begoña, aí está. Pareceu que Begoña. Están ricos, pero gracias. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega e ás 10 da noite a penaltis na Radio Galega. Chao, un bico. Mua.